Os Ameneiros é a especia que se dedica este ano a Semana Escolar da Árbore e Auga, vai tamén o árbore que se vai plantar en todos os centros escolares que participan e as historias que contamos pois pues, están en torno a eses árbores que son os árbores como casi que todos os nosos paisanos saberán son os árbores que son eh, que deben estar cercanos a agua que teñen unha gran dependencia da de agua e que ao mesmo tempo son um, de unha gran importancia dentro da reserva da biosfera en toda a provincia de en toda a provincia de Lugo 15.000 escolares de 3 a 11 anos de idade participarán nas actividades que se desenvolverán do 20 ou 24 deste de mes en 103 colexios públicos da provincia. Vamos levar os, o, o coñecemento da, da natureza da provincia de Lugo e eh, vamos llevar o coñecemento das reservas da biofera aos rapaces. A iniciativa chega a súa sexta edición da man da área de medio ambiente da Deputación, na que se estrea como responsable o alcalde da Fonsagrada. O seguir na línea de levar a naturaleza, os centros, seguir na línea de eh, facer que os nenos eh, se encariñen co medio. A única maneira de salvar o medio é que a xente o habitemos e a xente habita o medio si quera o medio. Para os nenos da infantil foi editado un álbum con ilustracións no que o protagonista medra na ribeira do río Rodil, na Fonsagrada. Que os que aínda non leen ou son primeiros lectores, facemos eh, que vexan a importancia que ten os ameneiros que durante moito tempo tiveron unha gran importancia na produción de unha, unha ferramenta tan, tan, tan desusada agora mesmo como foron os zocos. A guía didáctica dos alumnos de primaria será o conto Salvemos os ameneiros co encoro de Belesar como protagonista. Este ano foi un ano no que vimos os encoros como baixaban e que tiñamos unha gran preocupación por o que sucedía con os encoros, que chegamos a ver pois pues, como no debe deixar, que aparece na, na historia que creamos, pues, un encoro no que descubrimos o pasado e que descubrimos podemos descubrir como a manda do ser humano cambia o cambiou a, a paisaxe. O día 24 de marzo, o mediodía, en todos os centros participantes, os rapaces plantarán un meneiro o que regarán para poñerlle o nome previamente elixido.